O Parlamento de Galicia aprobou unha proposición non de lei presentada polo Grupo Socialista para poñer en marcha un plan de recuperación marisqueira na Ría da Arousa. A iniciativa se iba adiante por unanimidade, aínda que se retirou un punto sobre a dragaxe da ría a solicitude do PP. Dende a oposición critican que a Xunta careza aínda dun plan integral de recuperación, máis aló de medidas puntuais. Que tal, saúdos de contado? Ampliamos esta nova, antes imos cos titulares. Nova xornada de valoracións na Deputación de Pontevedra, pero desta volta dende a oposición. Os deputados do Partido Socialista criticaron o primeiro ano de mandato do Partido Popular. Consideran que foi un ano perdido, marcado pola parálise, a falta de transparencia e a deslealdade institucional. A reforma do Nodo dos Bombeiros en Pontevedra comezará o vindeiro 15 de xullo. Os traballos arrancarán con varias actuacións para as que non será preciso cortar o tráfico na zona. De feito, non está previsto que as obras afecten a circulación ata despois do verán. O programa do Lecer na Ribeira encherá de cultura a capital do Barbanza durante todo o verán. A exposición retrospectiva sobre Manuel Ayaso, que se inaugura este sábado no Lustre Rivas, vai abrir o programa. Haberá máis de 30 actividades para todos os públicos e das máis variadas expresións artísticas, concertos, contacontos, danza, cine ao aire libre e mesmo unha gala de Novo Circo Galego este sábado ás 8 da tarde no auditorio. O saxofonista francés Arnaud Desprez é un dos pratos fortes da edición deste ano do Festival de Jazz da Armenteira, no Concello de Meis. Vaise celebrar entre o venres día 12 e o domingo 14. Ademais deste artista francés, pola Armenteira pasarán outros moitos ao longo dos 3 días de festival. Despois, lle botamos un ollado ao cartel. E unha vintena de embarcacións participarán este sábado na 13ª volta a Sálvora Regata con Galsa. A proba sairá das instalacións do Porto Deportivo de Ribeira para realizar un percorrido ao redor das illas de Rúa e de Sálvora. O itinerario definitivo establecerase o propio día da regata en función do vento. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Primeiro encontro institucional entre o presidente da Xunta de Galicia e o seu homólogo na Deputación de Pontevedra. Con esta reunión, Alfonso Rueda e Luís López quixeron escenificar a colaboración entre ambas institucións e a súa disposición a reforzala. Falamos tamén do Pazo Lourizán, saben que é unha infraestructura da Diputación no seu momento, agora da Xunta de Galicia, saben que ano pasado presentamos todo o que pretendemos facer para darlle unha segunda vida a este edificio senlleiro, este edificio fundamental que durante moito tempo estuvo relativamente ou máis e en algún momento moi esquecido e que ten moitísimas posibilidades. Anunciábamos o ano pasado a planificación, ese concurso de ideas que agora mesmo dimos conta estes días de 33, o cal tamén amosa o enorme éxito que tivo a convocatoria, quedaron seleccionados 8 finalistas, o se mesmo reunirse o xurado para aprobar de forma definitiva esa relación de 8, agora terán esos 8 que facer as súas propostas concretas. Por suposto, falamos de Santa Clara, do convento de Santa Clara. Lembren que alá polo mes de xaneiro asinamos un protocolo de colaboración en base ao cal a Xunta de Galicia chegaba 6 millóns de euros ao proxecto de recuperación e agora seguimos. O que lle solicitamos á Xunta de Galicia é axuda para axilizar todos os trámites, sobre todo na parte de patrimonio, e logo tamén planificar conxuntamente o inicio das obras para asegurar o emprego dos fondos de xeito moito máis eficiente. O calendario que manexamos é que a finais do ano 2024 comecen as obras. O Parlamento galego aprobou unha proposición non de lei presentada polo Grupo Socialista para poñer en marcha un plan de recuperación marisqueira na Ría da Arousa. A iniciativa se iba adiante por unanimidade, aínda que se retirou un punto sobre a dragaxe da ría a solicitude do PP.
A Comisión de Pesca do Parlamento aprobou unha iniciativa presentada polo PSDG para reclamarlle á Xunta un plan de recuperación da actividade marisqueira na Ría de Arousa. Instan ao Goberno Autonómico a facer un estudo en profundidade sobre a caída da produción para adoptar as medidas necesarias co fin de rexenerar os bancos. Unha baixada importantísima da produción desos bancos e con unha baixada importantísima dos ingresos da xente, fundamentalmente mulleres, que traballan dese recurso. Esas persoas non poden esperar a dentro de 3 anos que haxa resultados sobre ese tema. Que medidas ten enriba da mesa dentro dese plan xeral da Xunta de Galicia, que supoño que en algún momento pondrá fondos propios, ese plan xeral de sustentabilidade do sector marisqueiro, que medidas concretas está a desenvolver? Dende a oposición critican que a Xunta carece aínda dun plan integral de recuperación, máis aló das medidas puntuais e das axudas establecidas polo ISM, que son insuficientes e non chegan a todos os traballadores. E deste xeito, as direccións territoriais estableceron vedas temporais que levaron á suspensión da actividade marisqueira, como medida de conservación destes recursos e de cara á sostibilidade deses bancos. Esas vedas engloban, na maioría dos casos, o primeiro semestre de 2024. Moitos destes peches están decretados por forza maior e dan dereito ás persoas mariscadoras a un réxime de protección do ISM, que foi pelexado e traballado dende a Xunta de Galicia xunto co sector para que as persoas mariscadoras tivesen acceso a ese dereito igual que o teñen o resto de traballadores de outros sectores. É un absoluto escándalo e un desleixo sen parangón que a Consellería do Mar, ata o día de hoxe, teña saldado a gravísima situación dos mariscadores e mariscadoras do noso país ca xenerosísima paga que antes aínda citou a directora xeral de 550 euros. Con eso, a Consellería do Mar dáse por satisfeita. A iniciativa incluía tamén a solicitude de iniciar unha dragaxe gradual da ría que permitira avaliar o seu impacto real sobre a produción marisqueira. Este punto foi retirado á solicitude do Partido Popular. E nova xornada de valoracións na Deputación de Pontevedra, pero desta volta dende a oposición. Os deputados do Partido Socialista criticaron o primeiro ano de mandato do Partido Popular. Consideran que foi un ano perdido, marcado pola parálise, a falta de transparencia e a deslealdade institucional. A visión dos deputados do Partido Socialista do primeiro ano de mandato do PP na Deputación de Pontevedra é ben diferente a ofrecida estes días polos populares. Que lonxe de tender pontes, a Deputación parece estar voando pontes. En resumo, un ano de marcha atrás na transformación da provincia de Pontevedra, con inacción, escaso traballo, vagancia, descoñecemento e absoluta inactividade que ata escandaliza ao personal funcionario. Segundo a súa voceira, este ano estivo marcado pola falta de iniciativas propias do goberno que encabeza Luís López, o que acusou de falta de autoridade. Lembran o que tivo que facer o Partido Popular para poder nomear a un presidente? Unhas renuncias masivas na listas de Rodeiro para evitar liortas entre territorios. E despois viu a elección das vicepresidencias coa súa duplicación de equipos, de persoal e de recursos, o que converteu a esta Diputación nunha tricefalia, quedando o presidente únicamente como unha especie de home bo que nin pincha, nin corta, nin sabe. Iglesias falou tamén de recortes nas áreas sociais, igualdade ou memoria histórica, de censura ou da polémica levantada pola xestión das entradas pro partido da selección feminina en Pontevedra. Nunca unha herdanza deu tanto xogo. Sigue de máxima vixencia todo o que o goberno anterior deixamos feito. Ningunha soa idea nova. Un ano despois, o Partido Popular segue a vivir dos proxectos que non son seus e que, iso sí, anuncian e presentan sen pudor como aposta propia, finxindo que son programas novos. O único que fixeron foi cambialos de nome. Os socialistas acusaron tamén a López de falta de lealdade institucional, así como de partidismo á hora de reunirse cos alcaldes, priorizando os encontros cos rexedores do Partido Popular. En Vilagarcía, o Partido Popular presenta 80 propostas para que se inclúan nos orzamentos do Concello para este ano. A formación recupera moitas das ideas que levaba en campaña coas parroquias, o emprego, o deporte e o turismo como eixos. Critican ademais que no mes de xullo o goberno local aínda non fora quen de elaborar as contas para este 2024 e reclaman que sexan uns orzamentos realistas.
Parroquias, emprego, deporte e turismo son os eixos que articulan as achegas do Partido Popular de Vilagarcía aos orzamentos municipais. Ao redor de 80 propostas que a formación xa rexistrou o luns no Concello. Y a nosotros esto nos parece una mala gestión por parte del Gobierno, bueno, pues que nos lleva a estar con los presupuestos del 22, que se prorrogaron en el 23, estamos en julio del 24 y que seguramente, en el mejor de los casos, hasta septiembre no se van a poder poner en marcha. Entonces, bueno, pues nos parece que esto bueno, pues es una vergüenza. Segundo Granja, moitas destas propostas xa estaban no programa electoral do PP e recollían reclamacións da veciñanza Vilagarcía. No referente ás parroquias, reclama, por exemplo, que o saneamento chegue a todo o rural. En materia de emprego, volven propoñer a creación dunha oficina que actúe como punto de orientación ás PEMES sobre os trámites e as axudas que poden recibir de todas as administracións, entre outras medidas. Por eso pedimos unos presupuestos reales, que lo que puedan hacer, ni más ni menos, no inflemos. Vamos a pedir lo real, lo que se puede hacer. O que piden os populares é que o goberno local atenda as súas propostas, aínda que sospeitan, segundo dixo Granja, que os orzamentos xa están pactados entre BNG e PSOE. Y es más que evidente que en este momento ellos ya lo tienen pactado y lo tienen cerrado con el BNG, y que esto que vamos a hacer nosotros cuando nos convoquen va a quedar en un paripé para decir que cumplieron y que las aportaciones nuestras no valen, o sea, todas estas dialécticas que ya vamos conociendo. Y confiamos en que eso, pues en que sean un presupuesto real. A mellora dos pabillóns e a posta en marcha do proxecto pro pabillón de Bamio son algunhas das medidas que recollen no eixo de promoción do deporte. En canto ao turismo, apostan por fomentar alternativas ás praias, como a recuperación dos muiños de Bamio e da Coca e a posta en valor dos restos arqueolóxicos do Castro Alobre. Efectivos do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro tiveron que actuar a última hora da tarde de onte nun accidente que se producía no Concello de Outes, concretamente na estrada AC550 á altura do punto kilométrico 63, en Ribademar. Por causas que se están a investigar, un vehículo tivo unha saída de vía quedando en riba da cuneta. O conductor e o único ocupante do coche resultou ferido. No operativo participaron tamén a Garda Civil, o 061, o GES de Noia e voluntarios de protección civil de Outes. Tamén foi desprazado o helicóptero medicalizado, aínda que finalmente non chegou a intervir. Mais asuntos, o Concello de Pontevedra ten unha proposta para a construción do agardado edificio de emerxencias. Segundo a responsable de Seguridade Cidadá, trátase dunha posibilidade que atende todas as emerxencias que creen que debe ter unha infraestructura. Así as cousas, Eva Vilaverde non desvelou nada. Mañá están convocados os voceiros de todos os partidos para que poidan coñecer o proxecto. E hoxe pois temos en riba da mesa unha proposta para poder seguir adiante co proxecto do edificio de emerxencias. Unha proposta que pensamos que novidosa no sentido de que é mellor ou colma pois todas as expectativas que teñamos, as necesidades e os requisitos, pero creo que é mellor incluso do que tiñamos na cabeza nun principio, vale? Que é unha proposta de futuro e como tal proposta de futuro pensamos que debemos traballar conxuntamente e por iso é polo que convocamos e o alcalde convocou unha reunión con todos os portavoces municipales para mañá pola mañá para poder falar deste tema. E aínda en Pontevedra, a reforma do nó de bombeiros vai comezar o vindeiro 15 de xullo. Os traballos arrancarán con varias actuacións para as que non será preciso cortar o tráfico na zona. De feito, non está previsto que as obras afecten a circulación ata despois do verán. Nun primeiro momento, a intervención centrarase en acumular materiais e recheos nas zonas próximas ao Parque Canino da Xunqueira de Alba. Segundo explicou o edil de Ordenación do Territorio, estes primeiros pasos irán en paralelo aos axustes que sufrirá o
o proxecto, principalmente en materia de cimentación. César Mosquera lembrou que unha vez cheguen os cortes de tráfico, o Concello contará cun plan especial baseado no de obra que o Estado ofreza, con punto crítico na ruptura que se deberá facer da rotonda norte da Ponte das Correntes. Neste momento, Mosquera entende que a circulación deberá ser desviada cara ao sur da cidade, empregando a autoestrada como principal vía de acceso, aínda que confía en que as obras poidan compatibilizarse co uso dos viais actuais. Nesta reforma do Nó de Bombeiros, o Goberno do Estado investirá máis de 9,5 millóns de euros. Desde Domingo Fontán van a facer unha rampa para poder para poder entrar os camións esa zona para ir facendo o recheo que haxa que facer. E cortarase o paso por debaixo da rotonda actual, non? E progresivamente inutilizarase o parque, non? Que en estes momentos é o parque dos... O saxofonista francés Arnaud Desprez será o cabeza de cartel da 9ª edición do Festival de Jazz da Armenteira en Meis. Coñecemos os detalles de toda esa programación logo da publicidade. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. A Concellería de Cultura de Ribeira programou para este verán unha ampla oferta de actividades. Lecerna Ribeira englobará música, teatro, animación e demais expresións artísticas para todos os públicos. A exposición retrospectiva sobre Manuel Ayaso, que se inaugura este sábado no Lustre Rivas, abrirá o programa do Lecerna Ribeira, que encherá de cultura a capital do Barbanza durante todo o verán. Imos a comezar o vindeiro sábado 6 de xullo cunha exposición que se inaugurará no Centro Cultural Lustre Rivas, unha exposición que tiñamos moitas gañas de facer, unha exposición moi importante e relevante para Ribeira, que é sobre Ayaso, non? Ayaso único, retrospectiva dun xenio. É unha mostra na lembranza do noso fillo predilecto, un ano despois do seu falecemento, que nos permite explorar a auténtica originalidade do seu estilo e do seu simbolismo, combinando pezas da súa época de estudante ata prácticamente a actualidade, deixando de manifesto as distintas técnicas por el traballadas dende a figuración, o muralismo, o grabado ou o debuxo ata a súa adorada punta de prata. Haberá máis de 30 actividades para todos os públicos e das máis variadas expresións artísticas, concertos, contacontos, danza, cine ao aire libre ou mesmo unha gala de novo circo galego, que será este sábado ás 8 da tarde no auditorio. É un circo para público familiar, vale? Comentaban antes os compañeros, pois iso, que a partir de 4 anos poden ir tanto pois os nenos, adolescentes e incluso adultos. Eu non son unha nena, pero gústame moitísimo, por exemplo, ese tipo de programación e seguramente me pase por ali, non? Terá lugar ás 8 da tarde, está todo desplegado na programación do auditorio, pero fago fincapé, terá lugar ás 8 da tarde. Bueno, a recollida de entradas, sabedes, vai a ser dende unha hora antes nas instalacións. En esta gala, pois vai estar presentada pola artista e influencer Corina Mañá. Van a actuar a compañía des astronauts, o malafarista Isla Letrisca e os artistas cómicos Fran Rey e Félix Rodríguez. Os interesados en coñecer o programa en detalle poden facelo a través da web municipal. Conta coa colaboración da Rede Cultural da Deputación da Coruña, o programa Cultura no Camiño da Xunta e diversas entidades sociais do Concello, como a Real e Ilustre Confraría da Dorna, que está preparando unha mostra fotográfica. Imos agora ata Lousame, alí o Concello volve a poñer en marcha este verán o programa de actividades de lecer en inglés que estará impartido polas novas voluntarias europeas. Desenvolverase entre o día 30 deste mes de xullo e o 9 de agosto no local social do Sanguiñal, en Tállara. Entre as actividades programadas figuran sesións de pintura, cine, karaoke, teatro e conversas, entre outras. Todo co obxectivo de que os nenos e nenas practiquen inglés mentre se divirten. O programa, dirixido a cativos de entre 5 e 10 anos, e de balde, aínda que é preciso realizar inscripción previa a través da web bandoticket.com. Rianxo ultima a que será unha nova edición da Festa de Exaltación da Xouba. A celebración terá lugar do 23 ao 26 deste mes de xullo. Ademais da degustación, incluiránse outras actividades paralelas vinculadas á cultura mariñeira, sen esquecer tampouco o apartado musical. O Executivo rianxeiro considera que a Festa da Xouba debera ser máis que unha mera degustación.
Por ese motivo, este ano tratará de incluir no programa diversas actividades vinculadas á cultura mariñeira e, por extensión, o feito diferencial do xeito e a pesca artesanal, parte da historia do municipio. A festa da Xouba era máis, ou debería ser máis, que un momento de degustación do produto, non? Porque tamén a Xouba é moito máis que o produto en sí, ainda sendo un produto de excelente calidade, tanto é así que ten un selo que reconoce isto, non? Pero é máis alá que un produto gastronómico de calidade, é unha maneira de vivir, é o sustento de moitas familias, é unha arte de pesca tradicional e sostible, é, bueno, pois, é un pobo prácticamente, non, representado en todas estas cousas como o pobo de Rianxo. Por tanto, nos entendemos agora que debemos efectivamente poñer en valor este produto tan destacado que temos, pero intentar dar os pasos para ir máis alá, non? Durante a celebración proxectarase tamén un documental realizado pola Mancomunidade Barbanza Arousa que recolle a tradición da conserva, poñendo en valor a Xouba neste proceso produtivo. Tamén se buscará a implicación da hostelería local. Para nós, e así o enfocamos, é a primeira festa da Xouba dunha nova fase na que o protagonista, además do produto, non cabe dúda, ten que ser a divulgación da cultura mariñeira, a divulgación, en definitiva, da propia historia de Rianxo, e tamén paseniño un protagonismo da propia hostalería rianxeira no que ten que ver coa preparación da xouba, coa degustación da mesma, e servir tamén para un reclamo aos nosos restaurantes, aos nosos bares, para as persoas que nos visiten eses días e durante toda a época estival, a época na que a xouba está no seu momento millor, non, para ser degustada. A música tamén terá un papel protagonista. Entre as actuacións programadas para esas datas destaca tamén o concerto de Xosé Manuel Budiño, o día 24. Para a organización da festa, o Concello conta tamén coa colaboración da Consellería do Mar. A venda de entradas para o concerto de Carlos Núñez, que vai ofrecer o día 24 de xullo en Boiro, marcha a bo ritmo. A actuación vai ter lugar no Pazo de Goiáns. As entradas, a un prezo de 23 euros, están disponibles a través de ataquilla.com. O bo sabor de boca deixado tras o concerto celebrado nese mesmo escenario o pasado verán foi unha das razóns que levou o músico vigués a volver a incluir o Pazo de Goiáns na súa xira Lugares Máxicos 2024 co seu disco Celtic Sea. O concerto terá lugar o mércores 24 de xullo a partir das 8 da tarde. A verdad que nos fai sentir orgullosos porque o ano pasado foi un éxito rotundo. Empezamos con 600 entradas e chegamos casi ás 900 e esperamos que este ano incluso cheguemos á venta de 1000 entradas, porque a verdad que foi un acollemento non solamente para o Concello de Boiro, sino para a comarca do Barbanza, porque sabemos que veu xente de todos os lugares da comarca. Así que este ano, apuntade a data, 24 de xullo, Pazo de Goiáns, de novo, concertazo especial de Carlos Núñez no Pazo de Goiáns. As entradas poden adquirirse na oficina de turismo do Concello ou ben a través da taquilla.es a un prezo de 23 euros, os que neste último caso haberá que sumarlle tamén os gastos de xestión. Pode mercar as entradas na taquilla ou ben vaise a facilitar na oficina de turismo unhas pouquiñas entradas, como o ano pasado, alrededor de 100 entradas tuvemos a venta física na oficina aquí do Concello. Así que, bueno, intentaremos facilitar a todo o mundo o acceso, porque, bueno, sabemos que non todo o mundo ten acceso a internet, e o Concello de Boiro está aquí para axudar a xente e comprar as entradas dende a oficina de turismo. O saxofonista francés Arnaud Desprez é un dos pratos fortes da edición deste ano do Festival de Jazz da Armenteira no Concello de Meis. Vaise celebrar entre o venres día 12 e o domingo día 14 este mes de xullo. Ademais deste artista francés, pola Armenteira pasarán outros moitos ao longo dos 3 días de festival. Entre as propostas deste ano, Diego Nogueira Trío, Tornado Jazz Ensemble, Sisitsia Quartet e Brass Atlantic. Dende a organización salientan o esforzo que hai detrás para darlle forma a un cartel como este, no que ademais as 4 provincias galegas van estar representadas. Esta mañá tivo lugar a presentación da edición deste ano. Alí a alcaldesa meisina, Marta Giraldez, aproveitou para reiterar o apoio do Concello a esta iniciativa. Lembrou que contan cun apoio económico por parte da administración local de 3.000 euros.
Grupos levamos sempre unha rutina de 3 días de festival, 2 grupos por cada día, e intentamos, intentar abarcar músicos pioneiros, tamén músicos novos, que moitas veces os festivales de jazz, ou sobre todo os grandes festivales de jazz, se olvidan da música que está facendo a xente nova e realmente despois é cando os traen, cando realmente collen nome e estamos aproveitando ese tipo de cousas para que poidan expoñer as súas músicas, non antes de, digamos, a veces ser máis recoñecidos internacionalmente. Nos últimos anos non fixo máis que medrar, que é un referente en toda a provincia e en todo Galicia, e que, teño que darlle as gracias, como sempre, á Asociación Terras Altas do Salnés, que pola súa implicación en este festival, co que sabedes que o Concello colabora con unha subvención nominativa, que decidimos facelo así porque decidimos apostar por este festival. Cambiamos de asunto. Esta fin de semana volve a Cambados a decana das probas de ciclismo de Galicia. O sábado celebrarase o Gran Premio do Albariño Memorial Ernesto Falcón, que fai xa 54 edicións. A saída será ás 6 da tarde na Avenida de Galicia, á altura da Cultural. En paralelo, una vez arranquen las tandas en el circuito, que como sabéis es un circuito cerrado, que saldrá de la Avenida de Galicia, irá por la zona del paseo, subirá 4 caminos y volverá a pasar otra vez por la Cultural, por la Avenida de Galicia. En paralelo se iniciará en el parking de la Cultural, frente a la Cultural, la gincana para los más pequeños. La hora estimada de finalización será aproximadamente las 9 de la noche, donde se procederá a la entrega de trofeos, premios, clasificaciones, etc. Animar a todo el mundo a participar, a todos aquellos niños que aún no estén inscritos, aún pueden hacerlo, hasta hoy por la noche está el plazo de inscripción abierto. E unha vintena de embarcacións participarán este sábado na 13ª volta a Sálvora Regata con Galsa. A proba sairá das instalacións do Porto Deportivo de Ribeira para realizar un percorrido ao redor das illas de Rúa e de Sálvora. O itinerario definitivo establecerase o propio día da regata en función do vento. A volta a Sálvora Regata con Galsa chega este ano a súa 13ª edición, batendo récord de participación. Máis de 20 embarcacións tomarán parte na proba, que se celebrará este sábado con saída dende o Porto Deportivo de Ribeira ás 2 da tarde. Tendremos las salidas aquí en las inmediaciones del Puerto Deportivo de Ribeira, habrá una boya de desmarque si procede, y nos dirigiremos hacia la isla de Rúa, que la vamos a dejar por estribor. Dejamos la boya de señal por estribor y Sálvora la vamos a dejar por babor, es decir, vamos a salir por la salida norte y dirección sur para entrar a las inmediaciones del Puerto Deportivo de Ribeira, donde estará la meta. Es un recorrido aproximadamente de unas 17 millas. Aínda que esta é a previsión inicial, o itinerario definitivo da regata decidirase unha hora antes da saída na reunión de patróns en función das condicións meteorolóxicas e especialmente do vento. El comité, el jurado, según los vientos, pues decida si más o menos si es dejar Rúa que también Rúa al final también se deja por estribor o por babor, pero sobre todo Sálvora, dejarla por estribor o por babor. Eso dependerá si son vientos sures, si son nortes. Hombre, si hubiera mucho viento fuerte en la costa y sobre todo un noroeste fuerte, que a veces puede haberlo en estas fechas, bueno, pues buscaríamos una alternativa, no solo por el viento, sino por el oleaje que también se arrola allí. Buscaríamos una alternativa en la ría que hay. A entrega de premios terá lugar na sede do Club Náutico ao redor das 7 da tarde e estará acompañada dunha degustación de produtos e con Galsa. A empresa amosou a súa satisfacción por seguir a patrocinar esta regata, que ao longo destes 13 anos está máis que consolidada no calendario deportivo da comarca. Desde Congalsa estamos encantados de patrocinar un año más este evento deportivo. Ya van 13 años, como comentábamos, una regata ya consolidada en el calendario de regatas gallego. Y quisiera poner en valor y agradecer, ¿no?, al Club Deportivo Náutico de Ribeira pues todo ese trabajo, ese impulso a la vela y la cuidada organización con la que preparamos esta regata, ¿no?, desde principios de año, pues con mucho mimo para que todo salga perfecto, tanto en la mar como en tierra. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.